hostia farbadanas. Ai, mamá, se fuches outra vez á bodega. Puxeches todo ao revés. Tens que controlar que tá a pipa mediada e ainda estamos en xaneiro. River mucho metereu a ti. Non te podías facer a pena normal. Xa sabes que me gusta o freestyle pajillero. Por con como a teu pai, el tamén lle gusta a innovación sexual. Prefería non saber eso. Mamá, non podo parar de pensar en Benky Price. Eu tamén penso moito nel. Como non me pago que me dé, vai ter que parar os balóns como a Pantilimon, sin brazos. E vai despertar ao borrachón ese que me trouxe teu pai pa casa. Mandarme traballos e ora virme dar un viaje non che ven o cabrón. Que faltiña estás, madre. Ai, é verdad, Roberto Cediño ora vive con nós. Sendo brasileiro seguro que xa está a pé. A ver, Cediño, hostia, eres Cediño, pero levantaste tardiño. Só queda un palé máis de licor café. Hola, son Luis Tibidou. Tate cala, hostia, que non somos de outro vídeo. A ver se dan un descanso para tomarlle un Barceló que estou seco. Vai-te, Cedinho! Ao estar xogando contra a Argentina pode vir con tranquilidade, que total nunca tuveron un xogador porco e violento. ¡Simeone! El balón en la segunda opción siempre. Bueno, si está muerto, háganlo costilleta, non podemos estar aquí charlando toda a tarde. Mas esta razón de se ver un argentino falando, imposible. Cediño, Roberto, desperta. A ver, que resaca temos todos, pero hai que facer por vida. Ao que te duches e cajes verás como che pasa. Isto non é resaca só, Hai o bufariña tamén, vai a fiesta. Non é iso, Oliver. Já, contalle outro. Aquel trágico día truncouse a miña carreira. Pajaría o que fora por volver calzarme chavalas como naquela época e irlle ás festas de Ronaldo, que pa todo o que fodía que gordo estaba o cabrón. Así que vos cheirou o almorzo ben que apurastes, carallo. Polo pan baila o can, senor Antón, eso ben se sabe, verdad, Oliver? Aí falastes como a un bispo. E non vos quero toda a mañán na casa, tipo ao colegio. E Cediño pa a taberna a emborracharse, que é po que vale. Sí, señora. Quero sonar anticuado, pero papá está tranquilo vendo un home na casa. Estamos moi enamorados, e iso fai que teu pai confía moito en min. Eu confío en que lle acorde que como me poño aos cornos, corto os collóns e boto na ensaladilla. Carallo. Bueno, Oliver, soistes a tua nai, este corpo non se vai emborrachar solo. É injusto, eu non quero ir ao colegio. Eu quero ir emborracharme Se con queres, Cediño. vaite. Desconfío. Bueno, marche un pouco colegio, mamá. Prométoche que vou intentar ir a algunha clase. Oliver, ata a jamela que me tes que acompañar, que non sei onde queda a Pero taberna. outra vez, tes que deixar de beber caipiriñas que perde a Para que memoria. son brasileiro, teño eso metido no corpo, ese máis non traballar. Sodes os andaluces de Sudamérica. Señor, eu este non lle faltei, A ver, que teño que chegar antes dos profesores para esconderme no muiño a faltar ya a clase. Estou criando un ministro. E mentres eu toda a mañá a cociñar fariña para manter estas lacras. Que mal me foi todo. Avenida da Fonte de Santo Antonio, pode Tengo pasar. el alma en pedazos, ya no aguanto esta vena. Bueno, a taberna é por aí abaixo. Se despois vaixas ao puticlub, dillo ao alcalde que nos arregla o campo. Soy de ver agora na taberna, tate tranquilo. Chao. La ventanilla. Oliver, examen sorpresa. Se perdes un partido, de quen é a culpa? Do árbitro siempre. Está aprendendo moi rápido. Uf, casi dijo dos compañeiros. Menos mal que cambié a respuesta. Ven, que aprieta o collón, hostia, que estás dando vergonza. Eu teño 80 anos e vou a túa velocidade. Debía darche vergonza, como podes explicar eso? Home, que usted vai en bicicleta igual ten algo que ver. Non seas excusón. Oliver Antón, non te podo quitar da miña cabeza. Fuches o primeiro home que penetrou a miña portería e ademais fixéchesme sangrar. Así contao, parece que me quitou o virgo. Volveremos a vernos. Venga, hostia! Eres un puto maulas, porque estaba operado da cadera. Se non tiraba a bicicleta e pasábache como un avión. En miña época facíamolo na mitad de tempo en zocos. Lleva ya. Prohibida la venta de cocaína en el recinto. Putos fascistas, é que xa non deixan facer nada. Bueno, vas pa dentro. Que pasa aí? Hola, Oliver, como o mellor xogador da historia do fútbol do colegio e a razón pola cual ao mellor ganamos algún partido, estamos orgullosísimos de recibirche e preparamos este cántico de ánimo para meterche a maior presión posible. E di así: 1, 2, 3, Oliver Antón, ten a pequena pero xoga a Cristo fútbol. Oliver Antón, ten a pequena pero xoga a Cristo fútbol. Ben. Eu creo que xa estaría, non tendes que cantar máis, Hola, Olivers, que tal? Regular, están dicindo que a teño pequena. Tamén din que zogas a Cristo. Non me compensa. Ata aquí outra loucada do braxe da Telejaita. Xa sabedes, compartide con todo o mundo, dadelle a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo. E quedades, como adiós. Suscríbete, mardalle al like, suscríbete, mardalle al like.
E se che gusta, compartío cos teus amigos. E se non che gustou, mandaría aos teus inimigos e é que tomen polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalle al like.